A parte máis importante de Mondoñedo é o centro, onde está a Praza da Catedral, coa súa fachada, co seu rosetón, co seu interior, co seu museo catedralicio. Tiña sorte de ser o campaneiro da Catedral de Mondoñedo. Eu, lógicamente, tiño que leválos á Catedral e dentro da Catedral leválos ao campanario, que é o meu terreno preferido. Eu recomendaría a todos que veñan a Mondoñedo que foran visitar o que é o casco urbano. Ten edificios moi singulares e tamén moi antigos, como o antigo Concello, o primeiro seminario. Entón sempre é digno de ver a plaza e o seu entorno. En Mondoñedo hai moito que ver. Mondoñedo simplemente unha das cousas sencilliñas de todo é pasear polas súas rúas. Calquer ricuncho de Mondoñedo te pode sorprender. Recomendaría un turismo de familia. É un sitio moi tranquilo e para vir con nenos, para mí me parece mi ideal. Creo que a parte do evidente monumental, a parte natural, é como un pouco a xolla escondida. A Ruta da Auga é unha ruta de senderismo que vai por paisaxes naturales, sobre todo fragas e zonas de auga. Perderse un pouco polos camiños, sabes? Non só quedarse ali no centro. Podemos acercar pola Ruta da Auga, chegar a Cova do Rei Centolo, os picos, a Fervenza. É dicir, Mondoñedo teno todo. Mondoñedo, cultura, imagen, belleza, naturaleza. Incluso os cambios climáticos, que é unha cosa natural, fai outro emblema de Mondoñedo, outra belleza de Mondoñedo. É unha maravilla. Eu creo que Mondoñedo é todo. E despois conocer a xente, que hai xente moi peculiar, amable e xente aberta. O mellor de Mondoñedo é a xente. Por suposto, nós, a xente. É a xente. A xente.